Neste vídeo imos comenzar ca serie de vídeos de distribucións de tipos de distribución de probabilidade. Que é unha distribución de probabilidade? Pois é unha forma de clasificar o comportamento das variables aleatorias. Desta forma, cando traballamos con datos reais, se conseguimos identificar o tipo de distribución ao que se asemella, entón podemos aplicar todos os resultados teóricos que se saben para ese tipo de distribución. Eso facilita enormemente a realización de cálculos. Entón, para este tema, que se supón que debedes aprender, que debedes coñecer de cada un dos tipos de probabilidades que se van presentar. En primeiro lugar, tipos de probabilidades van ser para calcular probabilidades. Recordemos que unha variable, cando traballamos con variable aleatoria, estamos resumindo o comportamento dun fenómeno aleatorio mediante unha función matemática. Ese comportamento queda coñecido mediante dúas cousas: os valores que pode tomar e a probabilidade co que toma cada un deles. De aí que sea importante saber como calcular as probabilidades. Entón, eso implica que nos imos parar en coñecer para cada tipo de distribución a súa función de contía ou de densidade, según se discreta ou continua, ou tábuas. En algunhas variables continuas non é demasiado complexa a función de densidade e manexarse tábuas. Ademais, relacionado con eso, hai unha propiedade de aditividade que tamén é importante coñecer. Despois, os parámetros, esperanza e desviación típica, dos características importantes de cada distribución. E demais diferentes propiedades, por exemplo, os valores posibles que toma ese tipo de variable aleatoria, esa distribución, que pode ser un conxunto discreto, un conxunto continuo, positivos, negativos, etc. etc. Os parámetros que definen esa distribución. Dentro do mesmo tipo de distribución, eses parámetros permitiránnos identificar unha en particular con respecto das demais. Son parámetros que cambian en función do tipo de distribución. Finalmente, a forma gráfica, simétrica, non simétrica, e esas características. Que tipos de distribucións imos presentar? Poucas. Teñense que clasificadas en discretas e continuas. As máis importantes: discretas, Bernoulli, con solo parámetro P; binomial, con parámetros NP. De feito, Bernoulli non é máis que un caso particular da binomial, podríamos decir dúas, posto que Bernoulli pode se incluir dentro das binomiais. Poisson, un parámetro, lambda. Dentro das continuas, distribución uniforme, o caso máis simple; distribución normal, a máis importante; e distribución chi cadrado, T de Student e F de Snedeker. Comezamos entón a explicación deste tema de tipos de principais distribucións dunha variable aleatoria. Primeiro, a que xa mencionamos, que é unha distribución dunha variable aleatoria? Pois é unha forma de clasificar un experimento aleatorio. Se nós traballamos con datos reais, coñecemos as características deses datos. Se conseguimos asimilalo a un tipo de distribución, coñeceremos tamén todas as propiedades que sabemos para ese tipo de distribución, e facilitará-nos a realización de cálculos. Que tipo de cálculos? Pois, por exemplo, a nivel básico, calcular probabilidades e calcular parámetros. Despois de todo, sabendo as probabilidades e os valores que pode tomar unha variable aleatoria, coñecemos o seu comportamento, podemos deducilo. Entón, estes serían os primeiros pasos para seguir extraendo información dos nosos datos usando unha distribución da variable aleatoria. Inicialmente imos comenzar con variables aleatorias discretas. O caso máis simple é este: lanzamos unha moeda, ten dos posibles resultados, cara ou cruz. O valor da variable aleatoria vai ser o número de caras obtido, o sea, pode ser 0 caras ou 1 cara.
E podemos enfocalo denominando fracaso ou éxito. Fracaso cando conseguimos un, éxito cando non o conseguimos, quedamos cero. Un experimento aleatorio deste tipo denomínase unha proba de Bernoulli e descríbese dicindo que contamos o número de éxitos que obtemos ao realizar esta proba. Un experimento así, unha variable aleatoria dese experimento, denomínase unha distribución de Bernoulli de parámetro P. Como é? Pois, tendo en conta que se deixemos, vai ser unha variable aleatoria que tome só 0, dos valores 0 e 1, porque é o número de éxitos en un intento. O sea, como máximo pode conseguir un éxito e como mínimo ningún. E o parámetro P vai ser a probabilidade de conseguir un éxito. Con isto así descrito, podemos construir a súa función de cuantía, que tomará valor P cando se produce un éxito, de que se produce un éxito, e de valor 1 menos P, o oposto, cando se producen 0 éxitos, o sea, un fracaso. E 0 para o resto dos valores posibles. Este tipo de variable ten como esperanza o propio parámetro P. Coincide a esperanza coa probabilidade de éxito. E a varianza será P por 1 menos P. O caso da moeda, o éxito sería sacar cara, fracaso sacar cruz. Podes definir igual ao revés, pero tomamos este criterio. Entón, ocurre éxito con probabilidade de 0,5, se a moeda é correcta, e 0 éxitos con probabilidade tamén 0,5. Por lo tanto, será unha Bernoulli de parámetro 0,5. Como será a súa función de cuantía? Pois comparando, será 0,5 cando x vale 1 e 1 menos 0,5 tamén 0,5 se x vale 0. 1 por un éxito con probabilidade de 0,5, fracaso probabilidade de 0,5. Pódese describir así: a función de cuantía vale 0,5 tanto para 0 éxitos como para un éxito, e 0 no resto. Tamén a esperanza coincide ca probabilidade de éxitos é 0,5, mentres que a varianza 0,5 por 1 menos 0,5 é 0,25, que é o que temos aquí. Outro exemplo, pois un exame tipo test con 4 respostas posibles, contestando a rumbo. A probabilidade de acertar é 1 entre 4, por lo tanto a probabilidade de éxito 0,25, probabilidade de fracaso 0,75. Isto vai ser unha binomial, unha Bernoulli 0,75, porque, 0,25, porque 0,25 é a probabilidade de éxito. Comparando a función de cuantía, toma valor 0,25 cando x é igual a 1 e 0,75 cando x é igual a 0, 0 no resto. Asimismo, a esperanza é 0,25, que coincide con P, e P por 1 menos P é 0,1875, a varianza. Pero que pasa se en vez de lanzar unha moeda, como facíamos aquí, lanzáramos 3? Neste caso, podemos ter 0 éxitos, 1, 2 ou 3. Cambian as condicións do experimento. Son 3 probas de Bernoulli. Se os resultados son independentes entre elas, temos o que se denomina unha distribución binomial, que consiste en repetir unha proba de Bernoulli n veces de forma independente. O caso de, en vez de lanzar unha moeda, lanzar 3 moedas. Neste caso, os parámetros van ser 2. N é o número de intentos e P é a probabilidade de éxito. Se pensamos nas moedas, serán 3 intentos e a probabilidade de éxito 0,5. Lanzando 3 moedas, o número de caras sigue unha binomial 3, 0,5. Esta é a súa función de cuantía. N sobre x
por la probabilidad elevada a x, un menos p elevado a n menos x. A probabilidad de que tome un valor x. ¿Qué valores x puede tomar? Pues calquera entre 0 e 1 e n, valores discretos. Está acotada, non pode tomar máis que n. Pensade no caso das moedas. Lanzar 3 moedas son o binomial 305. Non podemos conseguir 6 éxitos lanzando 3 moedas ou 6 caras, que é o éxito. Por lo tanto, inevitablemente ten que ter unha cota superior. A esperanza, pois será o produto dos seus dos parámetros, n por p, número de intentos por probabilidade de éxito, e a varianza, número de intentos por probabilidade de éxito por un menos probabilidade de éxito. Así é como conseguimos os seus parámetros. Vexamos un exemplo. Con un examen, tipo test, 8 preguntas e 4 respostas. Se contestamos a rumbo todas as preguntas, a probabilidade de éxito nunha delas é 0,25. Ben, como son 8 preguntas, o número de intentos para acertar son 8, polo tanto, se os resultados son independentes, o número de acertos será unha binomial 8, 0,25. A súa esperanza, n por p, 8 por 0,25, espérase que, contestando a rumbo a ese examen, se acerten 2 en media. Probabilidade de sacar 5 acertos, pois seguindo a función de cuantía, n é 8, n é 8 sobre 5, un número combinatorio, 0,25 elevado a 5 é 1 menos p, 1 menos 0,25 elevado a 8 menos 5. Entón, así sustituiríase e resolveríase, obteríase a probabilidade. Unha duda que soe aparecer a algunha xente: como se calcula isto? 8 sobre 5 non é unha matriz, é un número combinatorio. 8 sobre 5 pode calcular desta forma: 8 multiplicar 5 cifras descendendo desde 8, 8, 7, 6, 5, 4, e no denominador 5 factorial. Por exemplo, 10 sobre 3, 3 cifras, 10 por 9 por 8, 3 factorial. Caso particular é 7 sobre 0 ou calquera número combinatorio sobre 0, queda sempre 1. De acordo, números combinatorios. Volvendo ao cálculo, isto quedaría aproximadamente así. Volvemos ahora a presentar distribucións. Paramos un momento ca binomial. Entramos co seguinte tipo de distribución de Poisson, de parámetro lambda. A diferencia con respecto á binomial é que na binomial tiñamos número de intentos. Intentábamos algo varias veces, era un número discreto de veces. En Poisson non hai número de intentos, simplemente espérase durante un período de tempo ou nun espacio e contas o número de veces que ocorreu algo. Esa é a idea de Poisson. Non son número de intentos, senón é esperar un período de tempo. Pode ser, por exemplo, nunha caixa de supermercado, o número de persoas que chegan nun minuto, unha distribución de Poisson. Simplemente a caixera esperando sentada e conta o número de chegadas de clientes. Nunhas condicións determinadas, eso é unha distribución de Poisson. Parámetro lambda, o número de persoas que se espera que cheguen nese minuto, e o parámetro que caracteriza a Poisson, o número de ocurrencias que hai que se espera no período que se ten en conta. Por lo tanto, ese parámetro alfa vai coincidir ca súa esperanza. Entón, distribución de Poisson discreta, toma valores 0, 1, 2, 3, etc.
que se correspondería ao número de ocurrencias que hai durante un período de tempo, ou pode ser un espacio ou unha superficie con unhas características determinadas. A súa distribución, a súa función de cuantía vai ser esta: probabilidade de que unha poisson de parámetro lambda tome valores x vai ser e elevado a menos lambda por lambda elevado a x por x factorial. Valores x discretos 0, 1, 2 que non están acotados por arriba. O que pasa que a partir de un determinado valor a probabilidade é tan pequena que ou se realiza unha cantidade inmensa de realizacións de intentos ou nunca chegaremos a esa situación. De toda outra forma, tenemos que coller moitísimas poissons e intentala ver que o resultado sale para que se sexan valores moi altos, pero ainda así coa fórmula é factible, non está acotado por arriba. A esperanza coincide co parámetro e a varianza tamén, é un caso bastante particular de valores. Un exemplo: este sería un número de erros que os estudantes cometen nun examen segundo unha poisson de parámetro 8. Este xa é o seu parámetro 8. Probabilidade de que haxa 2 erros. Ben, simplemente aplicar a fórmula. Probabilidade de que haxa 2 erros elevado a menos 8 por 8 elevado a x por x factorial. E aí temos o resultado. Se que coloxe 50 exames, cantos erros esperarías que houvese en total neses exames? Ben, non sabemos que un examen é unha poisson de parámetro 8, pero non sabemos nada de 50 exames. Que podemos facer? Hai algo que se chama aditividade que nos vai permitir saber que son unha poisson de parámetro 400. Pero vamos antes a explicar a aditividade. A aditividade é unha propiedade que nos di que se temos un grupo de variables e ca mesma distribución e independentes entre sí, a súa suma pregúntase que tipo de distribución sigue. Se o tipo de distribución é a mesma, entón cúmplese a aditividade. Se sumamos variables aleatorias binomiais e o resultado desa suma é outra variable aleatoria binomial, entonces a binomial cumpliría a aditividade. Se sumamos poissons e a súa suma tamén é unha poisson, a poisson cumpliría a aleatoriedade. É certo isto? No caso de binomial, pois é un depende, porque o cumple solo cando a porcentaxe de éxito é o mismo para todas as variables. Podemos cambiar o número de intentos, pero se a porcentaxe de éxitos é a mesma, a suma de variables binomiais vai dar lugar a unha variable binomial, sendo o número de intentos total coincidente coa suma do número de intentos de cada unha das binomiais que sumamos. Vexamos un exemplo para a binomial. Cando comentábamos antes o caso dun examen contestando a cegas, que a probabilidade de éxito sea 0,25. Nun examen de 8 preguntas sería unha binomial 8, 0,25. Ben, pensade nos exames tipo que estou poñendo e supoñede que estudiades bastante e que tedes unha probabilidade 0,75 de acertar as preguntas. Van ser 3 exames, no primeiro 6 preguntas, no segundo 10 e no segundo outras 10. Ben, cada examen a probabilidade de acertar é independente dos demais. Entón, se me pregunto probabilidade de acertar en o número de test total dos 3 exames,
Que tipo de distribución seguirá? É o que se de momento que o primeiro exame seguía unha da binomial 6,075, no segundo 10,075, no terceiro espero tamén 10,075. Son tres distribucións distintas, pero ca mesma probabilidade de éxito. Vale? Entón, a probabilidade de éxito seguirá sendo a mesma, pero para o total dos exames eu vou ter 6 e 10, 16 e 10, 26 preguntas. Por lo tanto, se eu estou pensando en calcular a probabilidade dun número de éxitos total entre os tres exames, sumando os éxitos en cada un deles, o que vou ter é unha distribución con parámetros 26,075. Aplicación da aditividade. Teño tres binomiais distintas coa mesma probabilidade de éxito e o resultado será outra binomial sumando o número de intentos e ca mesma probabilidade de éxito. Que pasa ca Poisson? Pois a Poisson non necesita ninguna condición, non é un depende, cúmprese sempre. Se sumamos Poissons, o resultado sigue sendo unha Poisson e o parámetro será a suma dos parámetros que a forma. Entón, volvendo ao exemplo, 50 exames. Cada examen é unha Poisson de parámetro 8. 50 exames, estaremos sumando 50 Poissons de parámetro 8. 8 más 8 más 8, etc. 50 veces. En total, sumando 50 lambdas igual a 8, o resultado de 400. A suma de erros nos 50 exames será unha Poisson de parámetro 400. Por tanto, a súa esperanza, que coincide co parámetro, será tamén igual a 400. Outra propiedade interesante é a que di que a binomial, unha distribución binomial, converxe a unha distribución de Poisson. Que quere dicir eso? Básicamente que cando os valores, cando p ten un valor pequeno e, sobre todo, é máis importante, cando o valor de n é grande, nos podemos calcular as probabilidades dunha binomial usando a función de cuantía dunha distribución de Poisson. Isto é converxencia. Para cando n aumenta, os valores da binomial ou as probabilidades da binomial podense aproximar por unha distribución de Poisson. Con que parámetro lambda? Pois que a esperanza da binomial, o sea, n por p. Seríamos como lambda a esperanza de n por p. De todas formas, é máis interesante un teorema que se dará no tema 6, que tamén fai unha aproximación da binomial, pero por unha normal. Unha vez vistas as principais distribucións discretas, empezamos agora cas distribucións continuas. A máis simple, a distribución uniforme. Na distribución uniforme, simplemente é unha distribución que colle valores dentro dun intervalo en particular, e ca peculiaridade de que o reparto é o mismo, é equiprobable en cada zona dese intervalo. Por exemplo, a probabilidade entre menos 2 e menos de que tome valores a variable entre menos 2 e menos 1 coincide ca probabilidade de que tome valores entre 0 e 1. O mismo con calquera dos outros intervalos do mesmo tamaño. Esa é a característica da distribución uniforme, que a probabilidade de que tome valores repártese uniformemente ou de maneira equitativa en todo o rango de valores posibles. Esta variable, este tipo de distribución, vai vir caracterizada por dos parámetros, que son precisamente o extremo inferior e superior do intervalo no que toma os datos. Esta vai ser a función de densidade asociada. Ahora, a densidade, posto que estamos en variables continuas. Ten a particularidade de que esa función de densidade vai ser un número constante que provén de dividir 1 entre a amplitude do intervalo.
b menos a. Vai ter a esperanza, o punto medio do intervalo, a máis b partido por 2, e a varianza, esta expresión, amplitude do intervalo ao cadrado dividido entre 12. Un exemplo de aplicación deste tipo de distribución sería este. Un estudante recibe cada día 15 euros. O seu gasto diario repártese uniformemente entre os 10 e os 20 euros. Ben, aquí nesta información dinos que o gasto é un valor entre 10 e 20, homoxéneo, uniforme. Está repartido equitativamente ou equiparablemente dentro deste intervalo, entre 10 e 20. Por lo tanto, esa é a característica que define a unha variable uniforme. Os parámetros serán o intervalo que ocupa entre 10 e 20. Estamos traballando neste exercicio con a variable uniforme 10-20. Ben, probabilidade de que lle cheguen os 15 euros para os gastos do día. Está preguntando isto, se a variable é menor ou igual que 15. Ben, entón, tendo en conta a función de cuantía, a función de densidade, que é unha constante 1 partido por b menos a, para os valores que están dentro do intervalo, o sea, 1 partido por 10 para os valores que están neste intervalo. Se nos queremos calcular esta probabilidade, teríamos que integrar esta función de densidade hasta 15. De acordo? De todas formas, este integral é moi simple. Pódese pensar tamén, abaixo sempre vai estar a amplitude do intervalo, 20 menos 10, e arriba o extremo inferior 10 restado o valor do que lle queremos calcular a probabilidade. Se nos queremos saber a probabilidade de que a variable sea menor ou igual que algo, será algo menos extremo inferior entre a amplitude do intervalo, neste caso 15. Di tamén, ao cabo de 120 días, canto esperas que teña gastado? Ben, temos aquí unha suma de variables. Sabemos que un día é uniforme. A suma de temos 120 uniformes. Sumamos o seu valor. Cumpre a aditividade a uniforme? Non. A suma de uniformes non dá variables uniformes. Entón non podemos aplicar aquí esa propiedade. Non podemos deducir que hai un uniforme de algún tipo porque non a vai haber. De todas formas, é moi fácil de resolver, posto que se sabemos a esperanza para un día e o seu uniforme sabemos que é o punto medio do intervalo 15, por esperanza da suma, esperanza de sumar 120 será suma de esperanzas, sumar ese valor 15 120 veces. Aquí non poderíamos aplicar a aditividade posto que non se verifica. A seguinte distribución de tipo continuo vai ser a distribución normal. É a distribución máis usada, que se por máis lugares é máis aplicada. É tan aplicada que a palabra normal que usamos na linguaxe cotidiana pois deriva precisamente desta distribución. É unha cosa de historia, unha anécdota de historia de estadística. Non se chama normal porque sea normal, senón que a normalidade provén deste concepto, provén deste tipo de distribución. Ben, defínese unha distribución de tipo normal con dos parámetros, mu e sigma, como aquela que sigue esta función de densidade. Vai ser unha función que pode tomar calquera tipo de valor entre menos infinito e infinito. E os dos parámetros que ten, alfa é unha constante, pode ser calquera valor entre menos infinito e infinito, pero sigma é unha constante positiva. Ademais, alfa vai ser a esperanza da variable. E sigma vai coincidir ca desviación típica, posto que a varianza sigma cadrado vai ser o cadrado dese parámetro. Como é esa distribución? Pois, primeiro detalle importante, é simétrica. Simétrica nun punto ao redor da súa esperanza. Aquí hai tres exemplos dibuixados, unha normal menos 2, 3. Das tres que temos é que ten máis dispersión, por lo tanto, está centrada no menos 2
ten máis dispersión, por lo tanto o rango importante de valores móvese durante nun intervalo máis grande. Ese intervalo xa se encolle na seguinte, que é unha normal 0,1, simetría ao redor do cero, que é a súa esperanza, e non a maior parte dos datos, a gran maioría dos datos, ocupa un espacio máis reducido. Despois, normal 1, 0,5, menos dispersión, e centrado neste caso no 1, que é a súa esperanza. Ollo con esta característica, a súa simetría é moi importante. De acordo, toma valores desde menos infinito hasta infinito. As distribucións de tipo normal cumplen a aditividade, pero ademais dunha forma moi amplia, que se denomina superaditividade. Se nós temos variables aleatorias independentes de tipo normal, con calquera parámetro mu e calquera parámetro sigma, a suma, non só a suma, senón calquera combinación lineal destas variables vai ser unha normal, con os parámetros mu e sigma. A cuestión é calcular eses parámetros que van tomar esta expresión, que podemos memorizar se queredes, pero que veremos nun exemplo como calcular aplicando as propiedades da esperanza. O sea, a esperanza da nova variable será a mesma combinación lineal a esa esperanza, e a desviación típica, a raíz cadrada dos cadrados destes coeficientes por as varianzas. Eso sería como verifica a normal aditividade, o sea, moi ben, en condicións moi amplias. Como se calcularían eses parámetros? Mu e sigma da variable suma. Supoñamos, por exemplo, estas tres variables, unha normal menos 2, 3, outra normal 0,1 e unha normal 1, 0,5. Se sumo, se fai unha combinación lineal delas, se construí unha nova variable. Si, 2 máis a primeira variable menos 3 por a segunda variable máis 2 por a terceira variable. Que tipo de distribución sigue? Pois unha normal por aditividade, que se está calculado, pero sabendo que a aditividade me permite decir que isto é de tipo normal, teria que calcular estes parámetros. De onde saen? A esperanza, bueno, podese calcular ca fórmula anterior, pero tamén como propiedades das esperanzas. A esperanza da variable xi é a esperanza desta expresión, que é como a construímos. Ben, 2 é un cambio de escala, pode sair para fora. Menos 3 é un cambio, perdón, 2 é un cambio de orixe, pode sair para fora. Menos 3 e 2 son cambios de escala. E ademais a esperanza da suma é suma de esperanzas. Entón quedan 2 máis esperanza da primeira variable menos 3 por esperanza da segunda máis 2 por esperanza da terceira. Canto valen estas esperanzas? É un dos parámetros da normal, o primeiro, menos 2, 0 e 1. Sustituímos e dá que a esperanza da nova variable é 2. Para a desviación típica, como son independentes, para que se cumpra esta propiedade, en vez de mirar unha propiedade para a desviación típica, só se tomar a varianza para a suma ou para este tipo de expresións. Varianza da nova variable? Pois varianza desta expresión que é como a calculamos. 2 é unha constante, por tanto é un cambio de orixe, entón non importa. Prescindimos de que sería varianza da primeira variable, menos 3 é un cambio de escala, unha constante que sería elevado ao cadrado. Menos 3 ao cadrado por a varianza da segunda variable, máis 2 ao cadrado por a varianza da terceira. Como calculamos as varianzas? A partir dos parámetros. O segundo parámetro é a desviación típica, polo tanto serán estes parámetros elevados ao cadrado. Resumindo, a varianza será de 18,25. A desviación típica é a súa raíz. Esta expresión, os valores desta expresión seguirán unha distribución de tipo normal con estes parámetros. Outra propiedade importante dinos que se calquera variable
que sea de tipo normal, se a tipificamos, obtemos unha normal 0,1. Calquera valor da esperanza, calquera valor da desviación típica, a súa tipificación dá a normal estándar. Iso é algo que usedes con frecuencia, posto que é o que nos permite ter unha soa táboa da normal. Calquera probabilidade que necesitemos calcular para unha normal de calquera tipo, tipifícase e úsase a táboa da normal 0,1. Por exemplo, se temos unha normal 1,2, queremos calcular a probabilidade de que tome valores menos ou iguales que a 3, tipificamos, e é o mesmo que buscar a probabilidade dunha normal 0,1 que sea menor ou igual que 3 menos a súa esperanza entre a súa desviación típica. O sea, equivale a buscar a probabilidade de que unha normal estándar, unha normal 0,1, sea menor ou igual que 1. O seguinte grupo de variables continuas que se vai comentar son as que se denominan derivadas da normal. Son variables que aparecen cando realizamos operacións con valores procedentes dunha variable normal. Por exemplo, a primeira delas, chi cadrado, con n grados de liberdade. Se nos temos datos procedentes de k variables aleatorias normais independentes entre sí, normais 0,1, se collemos esos valores e somamos ao cadrado e os elevamos ao cadrado, a súa suma compórtase como unha distribución que se denomina chi cadrado con n grados de liberdade. Por que se fan estas operacións tan raras? Non son tan raras, posto que, por exemplo, é o que ocorre cando traballamos con datos que consideramos que son unha distribución normal e calculamos a súa varianza. A distribución do resultado desa varianza podes aproximar como unha distribución chi, ou con unha fórmula relacionada como esa distribución chi. Outra variable, outro tipo de variable derivada da normal é a t de student. Se temos unha normal 0,1 e unha chi cadrado con n grados de liberdade, n é o seu parámetro. Tamén vai ser a t de student. A t de student procede desta operación de dividir a normal 0,1 entre a raíz cadrada da chi dividida polos seus grados de liberdade. Cal é a orixe desto? Pois a suma de valores, a media aritmética de valores procedentes dunha normal en determinadas condicións compórtase como unha t de student. Unha particularidade, a t de student ten esperanza cero. Veremos o mellor cando vexamos a súa representación gráfica. Finalmente, f de Snedeker. F de Snedeker parte dun cociente entre dúas chi cadrados, cada unha delas entre os seus grados de liberdade. Entón, hai a particularidade de que este f de Snedeker ten dous parámetros. Tamén grados de liberdade, primeiro m, segundo n. Unha particularidade de f de Snedeker é que a súa inversa tamén é unha f de Snedeker, só que intercambiando a orden dos seus grados de liberdade. Unha relación entre t de student e f de Snedeker. Se temos unha t de student e elevamos os seus valores ao cadrado, producimos unha f de Snedeker con 1 e n grados de liberdade. Ben, isto é describir que tipo de operacións producen ou de onde saen este tipo de distribucións, que non o mencionei, pero este cociente aparece como división de varianzas de poboacións distintas. Ben, que máis nos interesa saber? Pois, por exemplo, a súa forma. Chi cadrado non é simétrica, vai tomar solo valores positivos, o sea, nunca negativos. Recordade que se produce como suma de cadrados de normais 0,1. Somamos cadrados, vai dar sempre positivo. De aí a súa característica.
solo valores positivos e ademais non simétrica. Outra propiedade que cumpre destas tres distribucións é a única que cumpre a aditividade. Se sumades chi cadrados independentes, a súa suma tamén é unha chi cadrado. Con grados de liberdade, suma dos grados da chi sumada. TD-Student é simétrica, algo máis aplastada ca normal 0,1, con as colas máis pesadas, pero a medida que aumentamos os grados de liberdade aproximase cada vez máis a unha normal 0,1. Parécese bastante nas formas normais, de feito toma valores en términos infinito e infinito, pero ten sempre esperanza cero, mentres que na normal podía cambiar. Entón, TD-Student simétrica en torno ao cero, é algo máis aplastada que a normal. Finalmente, f de Snedeker, con algunhas excepcións ao principio, ten unha forma que recorda a da chi cadrado. Tamén non toma valores positivos, sobre todo é cociente de chi cadrados, e non é simétrica. Estas son as súas características. Estas son as variables continuas que imos ver nesta materia. Quedaría pendiente ver como se traballa con tábuas, porque tanto a normal como as derivadas da normal, para calcular as súas probabilidades non se soe usar a súa función de densidade, senón que están xa tabuladas, algo así. Entón, buscando nesas tábuas conseguiríamos calcular as probabilidades destas variables. Se ven, cada vez o máis lógico é usar algún programa, algún paquete estadístico para conseguir o mesmo resultado. De feito, as follas de cálculo permiten calcular probabilidades destas distribucións.